Galicia 1. Son bela e sabia como o mundo e teño plena esperanza no porvir. Sei que os meus desexos de muller absolutamente libre un día se cumprirán, que se cumpran para todas as mulleres. Galicia 2. Por vós, as que estáis aquí, os que están aquí. Galicia 2. Es belo e fermoso como o mundo e tes plena esperanza no porvir. Sei que os teus desexos de home absolutamente libre un día se cumplirán, que se cumplan para todas e todos. Grazas. Dende a memoria do editor Ángel Casal, alcalde galeguista de Santiago de Compostela, detido nunha aldea de Arzúa e paseado nunha virada de cacheiras, que algún día florecerá cos libros queimados e non natos, contra a incultura, a loita continúa. Dende a memoria da familia socialista Bilbatúa e da familia comunista Araújo Conde, un membro da cal apareceu paseado coa lingua curtada e metida nun peto, dezmadas nos masacres de Vigo, que inzaron de sangue o Cabo Silleiro, o cemiterio de Cabral e a curva de Puxeiros, contra a intolerancia, a loita continúa. Dende a memoria de Alexandre Bóveda, fusilado no alto da Fraga da Caeira, e que antes de morrer escribiu que soamente quixen facer ben, traballei por Pontevedra, por Galicia e pola República, e que o condenaba o trabucado xuízo dos homes, que eu perdoo e todos debedes perdoar. Contra a violencia, a loita continúa. Dende a memoria da familia exterminada do comunista Benigno Álvarez, ou da conciencia de Marcial Valente, un dereitista cristián que se negou a participar nas sacas e paseos de Ourense, polo que foi detido e arrestado, pero a quen nunca se puido encarcerar a xerminal poesía da dignidade que había de agromar nun fillo seu, contra a represión, a loita continúa. Dende a memoria do albanel anarquista Luís Souto Neira, mutilado e asasinado en Lugo, ou do médico masón Rafael de Vega Barrera, acusado pola envexa e fusilado polo terrorismo de Estado, contra insidia, a loita continúa. Sería necesario, desde unha perspectiva, e fago autocrítica aquí tamén, moitas veces, o que facemos dende a Fundación, que xa sería necesario un ano estar aquí tamén, perante o Sartego de Bóveda, pero teríamos que estar falando de Vítor Casas, e o ano seguinte de Xermán Adrio. Máis que nada porque a percepción que ten a sociedade, e falo dunha sociedade e podo enfocar localmente, como en Pontevedra, é que houve un castelao exiliado e un Bóveda asesinado. Cando todos sabemos que hai moitísimos Bóvedas desperdigados polas cunetas do país, aínda polas cunetas, polos moitos cementerios, e negándoselle incívicamente os dereitos que tañen de verdade, xustiza, reparación, sobre todo de non repetición.